Da aldea de Salcedo, na Pobra de Brollón, parte a coñecida como Ruta da Castaña e do Mel. Un percorrido circular que nos levará entre pradeiras e bosques autóctonos ata o souto de Paramedela, rodeando o val do río Lor e do seu afluente, o río Loureiro. Entre piñeiros achegámonos ao Rego da Poxa, rodeado de bidueiros, freixos e outra vexetación de ribeira que as xeadas tinguen de branco. No inverno, a paisaxe muda para amosarmos imaxes espectaculares como estes longos carambelos que penduran de follas e rochas. Na zona, atoparémonos con estas construcións circulares de pedra chamadas albarizas, que acubillan as colmeas para protexelas das cadoupas dos osos e os raposos. Durante todo o percorrido podemos gozar dunhas excelentes vistas, mesmo atopamos un refuxio de pescadores no río Lor, en bo estado de conservación. O camiño lévanos ao miradoiro de Pena dos Pasos, lugar onde pousar para observar o panorama. Unha espectacular vista do cañón que forma o río Lor e o souto de Paramedela. Unha escaleira de madeira facilita a subida a este balcón que asoma ás terras do Brollón. A ruta continúa ata atravesar o río Loureiro por esta longa ponte de madeira. Dende aquí, por un antigo camiño, chegamos ao souto de Paramedela. Entre as árbores consérvase un bello sequeiro de castañas que foi restaurado. A Ruta da Castaña e do Mel é un itinerario que esperta interese polo seu valor natural e etnográfico.